Está no Prime. Está no Prime. Está no Prime. A ver hasta onde chega. Sí. Sí, hai vídeos, en plan, xente subindo vídeos a TikTok de que quere aprender gallego para entender os escutar, temas, sabes? Eso xa... Iso é moi forte, porque ti tamén o cantabas en... Día uno aprendendo gallego, sabes? Sí. Eso estamos locos, sabes? Eso é unha locura que consigamos eso. Porque escutei nun tema de Jorge Z unha frase e saliu outro día, sabes? Genial, sabes? Dicíalo ti no tema este de Ni me emociono, creo que é, ¿no? Que dis que os nenos están a aprender galego para cantar os teus temas no bolo. É que é locura. Tedes esa sensación de ver que a xente máis nova, que é un pouco como a que está máis desligada do galego, está aprendendo un pouco grazas a que, pois iso, que a música urbana tamén está no seu prime? Sí. Si ese traballo estamos facendo, sí. Xeo. É un traballo en plan non o buscamos de primeiras, o sea, sale natural porque a nosa identidade facelo en gallego porque é como falamos e como sentimos, pero a consecuencia deso é a normalización lingüística. Non sei se a Xunta nos pode mandar unha carta ou algo. Unha carta? Xa non un bizum, Un no, sobre. unha carta. Sí, non. A saber que chega aí. Claro, hai moitos profesores... Seguramente sexa unha multa. Sí, no, corta esto, non poñades. hai moitos profesores e profesoras en gallego poñendo os nosos temas. Sí, valorano moito. É un honor. É que eu lembrome de... Eu, ao principio, cando comezaba a facer vídeos, tamén me chamaban para ir a dar charlas e institutos e tal, e sempre lles dicía a xente: a vos que vos gusta? No, pois eu escuito a non sei que, non sei canto. Dicía, vale, pero ti sabes que tamén hai música en galego que se fai neses mesmos estilos? E daquela ainda non era tanto, porque eu que sei, en 2022 non era a mesma situación que temos agora. Agora é unha locura. É que sabes o que mola? Que a maioría de xente da nosa generación escuta música urbana, sabes? Entón, pues, que este salindo esta cena ahora, pues, axuda moito, non? A que a xente da nosa edad pois escuta máis música en gallego, obviamente. Vos notades que, porque eu entendo que vos medrastes sen referentes en galego dos vosos estilos. Vos notastes que as novas xeracións de artistas están saindo porque teñen esa referencia de dicir, pois está funcionando ben proxecto como o teu, proxectos como os de moitas outras persoas? Con Martín sobre todo. O sea, ti ahora tes en TikTok está cheo de bachatas en gallego, sabes? Sí, é moito. Que pasa coas bachatas en galego, tío? Sí, algo está pasando. Algo está pasando, sabes? Cando se vende moito un produto no super, a outro super do lado tamén pon o mismo. Pero sí, no, o sea, ojalá a 30.000 años. Exactamente. A mí eso o sea, é que é unha locura. Canta máis xente saca bachatas en gallego, máis xente me escuta a miña. Entonces, a mí sacadas que quirades que nin moito menos me vou enfadar. O que sale beneficiado ao final é o idioma, nese sentido. Sí, efectivamente. Pero que de feito tiña para preguntar, vos sentides que hai xente que se está subindo o carro porque ve que funciona? Sí, no todo. Obviamente. O sea, a maioría de xente que obviamente Todo o mundo non. moita Todo o mundo xente, non, pero moita xente, sí. Un porcentaje moi alto. O sea, eu creo que obviamente hai moita xente que se non fixéramos o que fixamos non o faría, sabes? Sí. Ou as referencias que hai a día de hoxe, sabes? Pero O sea, bueno, a vexe gente tiña que romper esa barrera tamén, Claro, sabes? En plan, o que fixemos nós, por así dicilo, sentou o presidente. Ao mellor despois agora sale un e pasa por riba e... Claro, claro. Ojalá pase eso. sabes? Canto máis arriba nos poñamos, gracias a outra persona, pues, mellor. Sí. Non vos sentides extraños a ver a peña que di perfecto, eu estou facendo, eu fago toda a miña música en castelán, agora vexo que funciona o galego porque vos sacades X temas que funcionan moi ben e din, pues, o que hai que facer é isto. Non é como raro, tamén? Da rabia, de vez en cando, sabes? A ver, rabia tampouco, porque ao final... A ver, dá un pouco de rabia nese sentido, pero ao final a xente... Por exemplo, se facía antes temas en castellano, pois fijábase en xente que facía temas en castellano, sabes? E ao final, se agora fai temas en gallego, gracias a que, por exemplo, Martín enche unha Capitol, pois iso é... Quere dicir que estás facendo ben, sabes? Pero a min, que fagan temas en gallego, pero que falen en gallego. Claro, exactamente. Porque hai un punto moi grande ahora de, vale, falen castellano pola calle e fagan tema en gallego porque en TikTok, sabes? Eso non. Eso sí que non. Credes que un pouco a música pode ser ese primeiro paso para introducir a xente o galego? Porque é iso, ao A final... cultura en general, o sea, se non é a música, sabes? Unha película, ao final a xente, sabes? En plan, vai a facer clic a cabeza por algo que lle gusta. Se cho queren impartir obligatoriamente, non vai ser como se che poña unha peli e che mola, sabes? Como fala... Sí.
O tema do que falamos do idioma é que moita xente faino polo motivo que xa existide, que non había referentes, e ao mellor agora os referentes sí que están, entón a xente sí que se anima, pero sí que é certo que hai unha parte de xente que ao mellor é castelán falante, e non só é que sea castelán falante, que ya refanflinfla o gallego, e ao mellor por o ano, se esta movida baixa, o gallego dalle igual.